Son José Luis Pérez García, alcalde de Vilar de Bos e candidato do Partido Socialista a este Concello 22 de maio. En esta legislatura foi unha legislatura moi importante para o noso Concello, onde concretamos sobre todo a execución da vía Ourense 310 autonómica, largamente demandada e reivindicada por os veciños e por a alcaldía que eu represento, que como elemento vertebrador do noso Concello. Foi a aprobación do Plan Xeral despois de 7 anos que nos permite ter a delimitación do que é o solo industrial para o futuro parque empresarial, a súa vez o ter solo do que é os equipamentos, como pode ser a futura residencia, o centro de día, máis as vivendas sociais que tamén temos plantexadas dentro do Concello. A posta en marcha que xa estaba pero consolidada no que é o tema dos servicios sociais, aumentando o emprego e a atención ás persoas, conxuntamente que aposta polo territorio a través do que viñemos facendo nos últimos anos de poñer en valor os nosos recursos naturais e a súa vez unha aposta tamén forte por o que é a economía daqui, digamos, da zona rural basada na castaña e sobre todo na gandería extensiva e a súa vez en gandería intensiva a través de granxas que se están instalando no noso Concello. De cara a esta legislatura pretendemos consolidar a través do Plan Xeral o que foi a ordenación do noso Concello, continuar cas políticas de investimento agrarias, neste caso reflexadas xa nunha plantación de viñedo de 150 hectáreas que conxuntamente ca Armazás e outras vindeiras máis a gandería extensiva vai a significar que a nosa economía se dinamice. A súa vez, consolidar o tema do solo industrial a través do parque empresarial, máis o que é a residencia de terceira idade e o centro de día, máis as vivendas sociais.